De medio rural relacionado con todo o que ten que ver coa prevención, coa preparación, bueno, prevención que xa se está facendo ahora con todos os desbroces e tamén preparación do dispositivo de cara á tempada de máis alto risco de incendios forestais. Estamos rematando o mes de marzo e, polo tanto, é o momento de empezar a telo todo xa completamente disposto. O primeiro, como saben, incrementamos un 50% nos orzamentos deste ano 2026 a partida destinada á prevención de incendios forestais. Superamos os 75 millóns de euros. E o que facemos agora é darlle o visto bo ao que se vai presentar no Consello Forestal que se vai celebrar o próximo venres, que é o Plan de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais de Galicia para a temporada 2026, o coñecido como Pladiga. Todos os anos se aproba, todos os anos se incorpora unha serie de modificacións. Este ano, ahora darei conta sucinta das máis importantes, pero hoxe o Consello deulle o visto bo antes de sometelo ao Consello Forestal deste venres. Cada ano, como decía, se actualiza, se incorporan novidades, se fan modificacións en función da experiencia de anos anteriores e, últimamente, ademais, con especial incidencia en adaptarse aos novos tipos de incendios que estamos vendo, por desgracia, de enorme intensidade nos últimos veráns. O Pladiga incorpora medidas en tres eixos fundamentais, o tecnolóxico, o de persoal e o de recursos. No tecnolóxico, por exemplo, a novedade é que imos habilitar unha aplicación móvil que será complementaria aos sistemas tradicionais de aviso, 085, 112, e que vai permitir que as persoas a través desta aplicación poidan dar aviso de calquer conato, de calquer lume forestal que perciban. Vai estar disponible no mes de xullo, co inicio da campaña de alto risco, e xa digo, vai dun xeito moi sinxelo permitir ás persoas que den aviso, e máis enviando datos de xeolocalización do lugar onde está o incendio do que están dando conta. Imos tamén, seguindo no eido tecnolóxico, ampliar nun 30% a rede de videovixilancia. Imos chegar ás 241 cámaras instaladas, enfocando as zonas de maior alto risco de incendios, emitindo imaxes ás 24 horas, 24 horas, perdón, e incorporando máis drones de vixilancia tamén de última xeración con sistemas de detección cada vez máis sofisticados. Isto no eido tecnolóxico. No eido persoal, o Pladiga deste ano vai estar integrado por 3.000 efectivos. A maioría xa traballa todo o ano é o primeiro ano que os que traballan non os 12 meses van chegar ao tope pactado de 9 meses, é dicir, foron aumentando un mes cada ano, este ano xa estarían en 9 meses, os que non están a tempo completo, e, ademais, incorporamos a maior respecto ao ano pasado 42 novas brigadas na tempada de máis alto risco. Serían 168 persoas a maiores respecto ao ano pasado. E, ademais, hai unha unidade de directores de extinción que é a que coordina os lumes, sobre todo os grandes lumes, que están moi especializados nestes, lles decía antes, nos novos tipos de lume que se están dando, os grandes incendios forestais. Esta unidade ata agora tiña 6 expertos, máis que duplica os seus efectivos despois das formacións que se foron facendo nos últimos tempos, e esta unidade de directores de extinción para os grandes lumes pasa de 6 a 15 efectivos, de 6 a 15 expertos. E en recursos, ademais de todos os recursos terrestres e aéreos, aumentan, era un dos compromisos tamén acadados, vai haber 3 avións a maiores de carga en terra e tamén un helicóptero pesado a maiores. Polo tanto, 4 novos medios aéreos que se engaden os que xa viñan traballando o ano pasado. O que vamos facer, xa estamos facendo, pero ahora con este aumento dos puntos de medición é máis necesario onde está ese computador cuántico que permite, para que se fagan unha idea, obter.